Querías algunha cousa, rei? Perdínme, doutora. Non me digas. Queres que te acompañe á casa? Non. Pero como vas chegar á casa se non? Non é asunto teu, vella. Como dis? Son capaz de chegar só á miña casa, vella. Está feo chamarlle vella a unha persoa, rei. Pero é verdade, és unha vella. Voume anoxar. Vai rifar contigo o comandante Ikari. É o comandante quen che chama a vella. Como? Di, esa vella non hai que na ature. Esa vella non vale para nada. Esa vella non hai que na ature. Esa vella non vale para nada. Esa vella non hai que na ature. Esa vella non vale para nada. Esa vella non hai que na ature. Esa vella non vale para nada. Es unha lurpia. Non sabes que non hai ninguén insustituíble. Ti és tan sustituíble como a min. Non.